boas tardes, noites, mañáns, guten Abend, bonsoir. Estamos en Río Lagares, na Rúa Falperra 16, que facemos, aparte de vender discos e libros e facer exposición, facemos cousas así. Teremos invitados como hoxe a Pepe Cáccamo, boas tardes. Hola, boas tardes. Xente que nos apetece coñecer un pouco millor e, sobre todo, xente que fai cousas, pero que nos... Intento, no formato deste formato, intento traer xente que coñecemos as cousas que fan, pero non tanto a persoa que as fai. Entón, bueno, a túa obra sí que está leída por aí, pero moita xente non sabe quen é Pepe. Incluído eu, quero dicir, eu sei quen és, de feito de vista, eu creo que te coñezo dende a pubertade. Da pubertade? Da miña. Da túa. Da miña. Claro. Porque íbamos aos mesmos antros. Ou eu estaba, a veces, nalgúns incluso eu estaba pinchando e te veía por aí tomando algo. Que antro, por exemplo? Ruralex, pode ser? Sí, alguna vez, poucas veces, Kremlin. Sí, alguna vez. La Cama non estou seguro, pero creo que tamén alguna vez. Non coñezo. Un que estaba indo para Alcabre, nunha rúa que vais a ver. Non, nunca estive aí. Pero Kremlin e Manco pode ser, pero Kremlin e Ruralex o teño claro, porque en Ruralex pinchaba, non te lembras que había unhas columnas de pedra e estaba como escondido en un sitio arriba. Entón, de cando en vez tiña que sacar a cabeza para saber se había alguén no sitio, porque non sabía se estaba pinchando para 5 ou para 50, non? Entonces, e logo, pois, tiñamos así amigos en común. E logo, claro, como eu tamén vivín fora, pois tive como moito tempo sin ver, dende que alguna vez nos víamos, non sei se no UFO, en cousas, sobre todo en cousas de música, de libros. Máis de libros. Sempre fuches máis de libros. Bueno, sí, tampouco, en fin, nunca bailé ballet clásico, por exemplo. Pero gusta da música, a pintura... A ver, sí, que estabas ahora nelo. No ballet clásico, sí, pero non me colleron. Fixeron unhas probas... Eu de puntillas non te ves. Caín e nada. Non, sí podo poñer de puntillas. Pero o de escribir, que pasa na túa familia? Porque saíchedes todos... Berta pintaba, Alfonso escribía... É unha fábrica. En realidad a fábrica Álvarez é a nosa. Empezou en 1800 pouco, 1830, 1840. É o meu bisavó xa escribía. Pero ahora acabamos de descubrir a dous personaxes que eran irmáns do meu tataravó, que eran dous médicos homeópatas. Dios los tenga en su gloria. Tataratíos. Unos tataratíos. Os tataratíos. Bueno, descubrimos hai poucas tipos. Un escribiu un tratado de homeopatía, e outro un caso de rabia curado por homeopatía. Son os primeiros escritores. E escribían bastante ben, a pesar da estupidez que é, a pesar da tontería da homeopatía. Afortunadamente, os descendentes destes homeópatas algúns se fixeron médicos de verdade, non? Entón, hai médicos na familia, pero xa é unha cousa seria. Bueno, pero escritores, o meu bisavó, que era profesor de literatura en Pontevedra, escribía. E ese tivo un fillo, Xerardo Álvarez Limeses, que tamén escribía e publicou. Na seguinte xeración varios, e na miña, xa que eu son a cuarta ou quinta xeración dunha familia de escritores. E por que escribimos? Porque temos que manter os fornos da fábrica en actividade. Entendes? Sabes as grandes fábricas que se apagas o forno... O que pasa é que vos xa pasaste desde o Álvarez e tiraste directamente polo Cáccamo. Claro, porque todos usades máis o Cáccamo que o... Mentras vivía meu pai non me atrevía a quitarme a Álvarez. Bueno, eu realmente Pepe Cáccamo e Xosé María Álvarez Cáccamo son dúas persoas diferentes. Antes e despois de desaparecer teu pai? Non solo. Eu publiquei algún libro de literatura infantil co nome de Xosé María Álvarez Cáccamo. Pero infantil ti todavía? Eu son infantil, pero dirixido a nenos e nenas. Vale. Bien. Entón, o primeiro libro iba asinado por Xosé María Álvarez Cáccamo. Decateime que un neno, unha nena, con ese nome se bota para atrás. Dice, coñazo, xa solo ler o nome xa... É mellor chamarse Espinete, entón te leen máis. Entón decidín que, como a xente me chamaba Pepe Cáccamo, a literatura infantil a debería asinar como Pepe Cáccamo. E tamén... Solo infantil. Sí, solo en principio. E despois toda a obra visual, plástica tamén. As collages, as esculturas... Esas cousas. Pero agora, cada vez me estou animando máis. Cando me preguntan, por exemplo, nunha charla, nunha conferencia, nunha mesa redonda, como te poño? Xa digo, Pepe Cáccamo. Como te poño? É unha pregunta un pouco violenta. Que nome te poño? E para xente que chegas te digo, como te poño? A parir. No,
era por... Bueno, xa sabes como son eu. Sí, home, sí. Mais ou menos que... Sei máis como eres ti que ti como son eu. Por lo que acabas de decir. Bueno, a ver, conta. Ups, mira, te vou a tirar de aquí porque tes a barba moi rasposa e me din que... Iso que nunca raspei contigo. Que se saiba. E se algún día facemos, non o contes nun podcast. No, claro, joder. No, esas cousas. Pero fuches ti o primeiro, pregunto, de todos os irmáns, porque creo, eres o maior, non? Ou ese segundo? Sí, son o maior. Fuches o primeiro en utilizar cácamo como... No, foi Berta. Antes que a ti? A primeira foi Berta Cácamo, sí. Porque Alfonso sí que foi cácamo desde o principio. Alfonso sempre firmou Álvarez Cácamo, Pues poña Álvarez incluso, non? Sí, Alfonso puña sempre Álvarez, sí. Que para mí sempre foi Alfonso Cácamo. Bueno. Os últimos anos foron duros, Sí. Por lo menos para min, a perda de Alfonso, a verdad que me tocou bastante. Pero... Porque erais bastante amigos, non? Tiñamos moi bo trato, sí. O sea, non de vernos todos os días, pero sí que era un trato moi de... O sea, os amigos de verdad, esos que non os ves en 3 meses e cando os ves todo flúe, sabes? Non había... tedes outro irmán que eu non coñezo. Celso, que vive na Coruña, que non escribe. Sí, publicou un libro de poemas. Menuda factoría. Hai 8 poetas na familia, porque o resto dos os escritores da familia son autores de xéneros diversos, pero poetas hai 8. Eu fixe unha antoloxía. Que horror, 8 poetas nunha familia. No, pero non estamos xuntos porque os das xeracións anteriores morreron. Entón, nunca nos xuntamos os 8. É que os poetas... Xuntarse co do século XIX resulta difícil. Porque ti és dos poucos poetas que tens un sentido de humor notorio. Outros igual o teñen, pero non se lles ve. Sí, home, na intimidade, sí. Sí, pero se tens que ter intimidade con eles para botar unha risa... Home, mira, Víctor Vaqueiro ten moito sentido de humor. E ele e eu, non sei se pode dirixir ao público, pero... Ele e eu, tanto nos podcasts estes que facemos, como cando nos encontramos, botamos sempre unhas risas. Bueno, é certo, que a mí non hai tantos poetas con sentido de humor. Pensei que me estabas recitando. Unha investigación que non fixemos, temos que empezar a facela. Os poetas tienen ou teñen ou buscan ter ese punto tráxico. Ya estamos. Sí, o mito de Rimbaud. O sea, todos queren ser almas trásicas, todos queren sufrir moito. Todos beben como animais. Pois mira, aquí sempre vas poñer o de Rimbaud, que resulta que Rambo, que non Rambo. Rambo facía poesía violenta. É Rimbaud, non é Rimbaud, é Rimbaud, creo, Sí. No, pero non Rambo, digo Rambo. Non é Rambo, é Rimbaud. Rimbaud é outra cousa. Pois Rimbaud, cando estuvo en Abixinia, dedicouse ao contrabando de armas, creo. A un montón de negocios que non tiñan nada que ver coa poesía. Sí, certo. No, pero seguiu escribindo. O que pasa que en ese momento xa non publicaba. É dicir, que vamos a desmitificar o rollo dos poetas. Despois do tiro que lle meteron en Bruselas. Berlín. Se hai unha ruela pequena que está da Gran Place. No, pero eu pensei que era en Londres. No, foi ali. O tiro de Berlín a Rimbaud. Sí, foi nunha rúa onde hai unha típica escultura de bronce que está pulida, porque todo se corre a voz deses mitos urbanos de que hai que tocarlle a perna e pedir un desexo e tal, e aquela escultura é toda en bronce e de repente unha perna que te deslumbra, porque todo o mundo vai flotar ali. E xusto ao lado foi onde se meteron un tiro, perdón, onde lle meteu un tiro ao outro. Se fora en Galicia se terían metido un tiro xuntos e non pasaba nada. Claro. Pero nos 80, estamos falando dos 80. Pero mira, volvendo dos poetas trásicos e todo eso, bueno, a estas alturas deberíamos desfacer xa esa imaxe, non? É unha imaxe buscada, Pepe, por moitos. Para provocarme, bueno. Vestindo de negro, coas lapelas levantadas como... Mira eu que negro... Porque ti tes humor, eles non... Os poetas son xente bastante normal. Bueno, bastante normal non, porque dedicarse a poesía hai que ser un pouco raro. Somos un pouco frikis. É unha dedicación friki. Pero eso non quere decir que seamos nin trásicos, nin sosos, nin nada de eso. Somos seres humanos, cidadáns. Ademais, hai outra cousa. Como di alguén, non vamos a citar, dice, eu só son poeta cando escribo poemas. O resto do tempo non son poeta. Non vou pola vida de poeta, coño. Pois entón o problema é a xente que vai pola vida de poeta me pome de bastante mal humor. De feito, en xeral, a xente que vai de algo, a mí xa me dá un poquillo de... Claro. Sabes, esa imaxe... Ahora, que pasa? Que claro, por exemplo, no meu caso, a miña poesía, por decirlo de unha maneira así moi elemental e plana, é triste, digamos, máis ben triste. Eu teño sentido do humor
Ten sentido de humor na vida. Pero usas para outras cousas. Pero, sí, non fago poesía humorística. Non me sae o humor na poesía. Ti tratabas bastante a Sela. Será que sí, non demasiado, pero sí, trateina. Tiña idea de verte con ela no Kremlin. Trateina. Ou non necesariamente con ela, pero sí, digamos que era os grupos sabes que no Kremlin se iban formando os grupos, os que facían roupa, os escritores, os tal. Había un pouco esa tendencia. Pero nós andábamos sobre todo no 4x4. Sí, que é un sitio que eu non frecuentaba. Porque tiña, claro, eu tiña 14, 15 anos. E o 4x4 tiña unha aureola, con perdón, de caspa. En aquel momento, quero dicir, era moi como moi de... Pois era o sitio máis o sitio de Ferrín. Caspa, porque eu recordo... No, Caspa, enténdeme. Bastantes calvos. Era un sitio onde iba Ferrín, donde iba Reixa e tal. E claro, con 14 anos, para mí, eran todos... Claro, era xente que xa tiña que estar... Daquela, decíase Carrozas. Carrozas. Non te acordas? No, Carrozas, eso é de antes. É anterior. Nos 80 eu creo que xa... Eu unha vez iba por Pamplona en un congreso... Nunha carroza? Non, un congreso da Asociación de Escritores. Íbamos por a rúa de noite e, por certo, Pamplona é Iruñea. Sí, claro. Íbamos por Iruñea de noite, despois de un encontro de escritores, escritoras e tal, e xa tiñamos certa idade, algúns. E era... Daquela xa tiñas certa idade? Sí, algúns xa tivemos sempre. Que eu non sei que eran os teses, pero debes ter algún máis que a min tes. Teño certa idade. Algún máis que a min tes. Entón, íbamos por a rúa, eu iba con un poeta catalán, Antoni Marí, e íbamos camiñando, tal, despois de cear, non sei que, e nos cruzamos con un grupo de mozos e mozas que viñan do botellón, e sin coñecernos de nada, dixeron: «Pero que hacéis por aquí, Carrozas?» Así. E, bueno, deu-nos bastante risa, pero jode. Pero jodía. Jode, sobre todo, que te fale alguén a quen non coñeces de nada, que te fale con esa... Sí. Non, seguro que nos lles íbamos a dar unha hostia, entendes? Por eso se atreven. Pero luego, ahora es distinto, porque ahora sacan canciones que dicen: a mí me gustan mayores. Sí. ¿No escuchaste eso? Sí. Que esa canción, por cierto, ten unha mensaxe aí subliminal, o sea, eu non me enterei, hasta que un día me di en conta. Dice: a mí me gustan mayores que no me quepa en la boca. Palabra. Palabra que esa canción di eso, o sea, hai unha estrofa na que dice: a mí me gustan mayores que no me quepa en la boca. Hai moita porquería na canción actual, moita porquería de Dios. Me quedé flipando, ¿no? Porque digo, bueno, estamos volviendo aos tempos de Peret, ¿no? El portero de mi casa dice que yo no trabajo, el portero de mi casa dice que yo no trabajo, que le pregunta a su hija cuando la tengo debajo. Saboreando, saboreando. Un tema para non acabar nunca é as letras das cancións, que desastre. As letras das cancións? As letras das cancións. Son maiormente horrorosas. Nunca escribiches ninguna letra para cantar? Porque os poetas sí que... Sí, teño unha experiencia moi bonita con Uxía, que me pediu, fíxate, unha cosa un pouco ao revés. Non musicou un poema meu, sino que me pediu que a partir dun... Escribiras un poema. Te deu a melodía de voz, digamos. Asustándome a ese ritmo. Bueno, asustándote. Uxía é moi guapa, non é nada fea. Asustándome a ese ritmo. No asustándote. Ti, a pesar de non ser maior, a mellor estás empezando a estar un pouco sordo, non? Non, pregunto, inocentemente. No, sabes o que pasa? Que a mí me gusta moito o calembur. O calembur. Claro, xogar coas palabras. Claro. Si algo podes decir de un xeito que se pode interpretar de varias maneiras e incluso malinterpretar, por que o vas a decir de un xeito claro que é moi soso? Claro. Pues non sabías eso de min? Mira que... Decías que sabías cousas de min? Que me gusta xogar coas palabras. Sabía, porque xa temos xogado ti e eu moito. Cando veño aquí sempre andamos con xogos de palabras. Certo. Sí, señor. Alfonso era moi de xogos de palabras. Moito. Que nos reíamos. Porque eu, desde que sacou un libro no que todas as personaxes o seu nome estaba ao revés, que desde ese día, estás sabiendo de testigo, non minto, sempre chamei Osnofla. Osnofla Cerabla. Que Alfonso ao revés, Osnofla. Era Osnofla Cerabla o Macac. Alfonso Álvarez Caca. E eu son Epep Cerabla o Macac. Mellor ser Epep que ser do PP. Sí. Non, teño un problema con eso de Pepe, porque non podo firmar 2 P seguidos, que podería ser, porque te leen PP, claro. Entendes? Pero bueno, cada un que interprete o que quera. Non, si pos Pepe, 2 P seguidos, vas jodido. No, igual te chaman da Xunta para subvencionarte algo. Sí. Que eso é unha opción que a veces é que mantéis a la aberta, porque tal como está o mundo da literatura, cuidadito, cuidadito. Mira, te pedín un favor, por unha vez na vida te pedín un favor, que trouxeras un disco e un libro que en algún momento da tua vida
tiveras, non necesariamente os máis importantes, ou este o libro meña, nunca creí moito neso, como sabes, que libro te irías a unha illa deserta? E digo, non me iría a unha illa deserta, o sea, e se me vou metería que levar 50. Non necesariamente máis importante, máis tal, pero sí manual para construir un bote. Efectivamente. Pero non vas ter os materiais a man. Depende como se xa o libro. Claro, sí. Se o libro de supervivencia. Sí. Ai, pois a próxima vez que me vaya a unha illa deserta, levo o manual ese. Sí, señor. Bueno, por aí temos un libro que entrou hai un par de semanas moi gracioso, que o título é fascinante, Manual del perfecto terrorista. E é un libro de humor, e leín, non o lín inteiro, leín as partes. Oye, pois eu estou lendo un libro que vos recomendo, que se titula Nuevo elogio del imbécil, de un italiano. A súa tese, xa o estou rematando, Pino Aprile. A tese é, no mundo a imbecilidade está aumentando de maneira exponencial, pero non agora, sino desde o Paleolítico. Por qué? Porque realmente o gran salto cara a inteligencia se produce entre os prehomínidos, entre os chimpancés e homo sapiens, digamos, os presapiens e os sapiens, como se chamen. Bueno, aí hubo que facer un gran esforzo, a natureza tivo que facer un gran esforzo para pasar da non inteligencia, por decir así, ou da inteligencia animal á inteligencia humana. Ese foi o esforzo. A partir dese momento, o asunto se estabiliza. Resistimos durante milenios sin necesidade de ser máis inteligentes. Bien. Segunda parte, en este momento é evidente que a maioría da poboación é imbécil, non? Creo que é evidente, non? Sí. Percibímolo a noso redor, percibímolo... Nos incluídos. No. Nós temos unha parte de imbéciles. Isto me di, non todos somos temos un grado absolutamente inteligentes. Nós estamos ahora aquí nun conxunto, nun grupo de élite, joder. Pero bueno, evidentemente, claro, non o digo de coña. Vivimos en uns nichos culturais e ecolóxicos moi separados do que é a maioría da poboación. Bueno, a maioría da poboación é imbécil. E cando decimos imbécil non estamos insultando, estamos caracterizando. Este home, Pino Aprile, non insulta, caracteriza. Entonces, resulta que vémoslo na política. Por exemplo, vémoslo evidentemente na política, e non só Trump, e non só Bolsonaro, e non só Aznar, e non só M. Rajoy. etc. Hai moitos imbéciles na política. Bueno, entón, cando un tipo inteligente alcanza un certo nivel de poder, rodéase de imbéciles. Porque se rodea de inteligentes, resulta que compiten con él e o poden desplazar. De modo que se rodea de imbéciles. De modo que os imbéciles van aumentando en número, porque están nos consellos de administración das empresas, están nos concellos, están nas universidades. Os profesores das universidades, pois a xente cree que son todos inteligentísimos. Hai cantidad de imbéciles catedráticos, Hai bastantes catedráticos imbéciles. Bueno, en definitiva, a imbecilidade é un proceso adaptativo, de adaptación humana por evolución cultural e, chega a decir, tamén por evolución biolóxica. Por evolución biolóxica, efectivamente. Pode ocurrir que os nosos circuitos cerebrais se estén imbecilizando, precisamente para adaptarse a este medio no que se vive. Igual que se que cazar te pos máis forte. Claro. Exactamente igual. Entón, que pasa? Que os imbéciles disimulan, claro. Os inteligentes disimulan. Un inteligente que quera conseguir algo, pois ten que disimular e parecer parvo, porque senón realmente non consigues o... Bueno, un libro moi interesante, moi recomendable. Pero non me trouxeches ese. Non, hostia, agora, cando me pides un libro que... Sí, eso decía que es un libro e un disco que en algún momento da tua vida... Mira, o libro que trouxen é Hijos de la Ira, de Damaso Alonso. Un libro do que falo moitas veces. Que pesado. Por qué? Bueno, moitas veces. Falo solo cos inteligentes. Bueno, Hijos de la Ira, de Damaso Alonso, é o seu mellor libro e, na miña opinión, un dos mellores libros, non só da súa xeración, sino quizá dos 20 anos inmediatamente posteriores ao levantamento fascista do 36. Reirei nestes días e dime conta que era un libro enormemente valiente para aquel tempo, moi valiente. Un home, como Damaso Alonso, a que non fusilaron, nin foi a cadea, nin foi represaliado, nin exiliado. E, ademais, que chegou a ocupar certos postos de responsabilidade, como presidente da Real Academia. É dicir, viviría no seu exilio interior. Eu creo que era un tipo progresista. Creo que un tipo, non digo de esquerda, pero un tipo progresista. Hai unhas declaracións del donde di
eu salveime de ser fusilado. A mí me podrían ter fusilado igual que a outros e tal. Bueno, entón escribe un libro que se vendeu na crítica e que ainda hoxe me sorprende que se siga vendendo como un libro de protesta existencial. Efectivamente, hai todo un pouso de protesta existencial, pero hai poemas verdadeiramente políticos. O primeiro poema dice: Madrid es una ciudad de un millón de cadáveres. Madrid es una ciudad de más de 1 millón de cadáveres, según las últimas estadísticas. Bueno, daquela, o libro do ano 44, falábase de 1 millón de mortos en España. Él non podía decir España es un país con 1 millón de cadáveres, porque estaría facendo unha denuncia transparente. Entón dice, vou poñer Madrid e vou poñer según as últimas estadísticas e así non me cachan. O sea, non me denuncian. Faltou poñer nas residencias de anciáns. Eso foi moito despois. Entón, bueno, é un libro que ten un fondo evidentemente existencial, que era outra maneira de protesta tamén, O existencialismo naquel momento representa unha posición rebelde. Frente ao poder. Pero ao mesmo tempo, aquí hai un pouco. En definitiva, eu descubrí primeiro a este autor e este libro en preuniversitario, onde utilizábamos unha antoloxía moi curiosa, feita por Torrente Ballester, unha antoloxía para preuniversitario, que equivale ao segundo de bachillerato de hoxe, onde había un manual e unha antoloxía. En esa antoloxía había un poema de Damas Alonso, Mujer con Alcuza, que é maravilloso ese poema. E a min, con 16, 17 anos, aquel poema me impresionou moitísimo. E ese poema decidiu, de alguna maneira, que eu me tomase máis en serio. Eu xa escribía poesía, pero, bueno, ocasionalmente. A ver, sendo fillo de escritor, en algún momento te ibas a poñer polo menos a... Non necesariamente así. Bueno, a ver, cando hai unha tradición tan entroncada... Fomos 6 irmáns, e desas 6 irmáns, 3 escribiron, pero en as xeracións anteriores, menos. O meu pai, na casa había un ambiente... Cultureta. Sí, pero non se falaba de literatura. A partir de certa idade, sí. Meu pai nunca nos dixo, escribe, lee isto e tal. No, pero obviamente, tendo un pai escritor, creces nun entorno onde non hai trabas, non tens que decir, papá, quero ser escritor, sabes, con un pouco de medo. Eso non se di nunca, papá, se quero ser escritor. Eso que non se di nunca. Pero sí, pero... No, pero me entendes o que quero decir? Sí, pero... Hai un caldo de cultivo aí que permite que tu irmá pinte, que ti fagas colas... Hai un ambiente propicio. Eu, nun momento dado, cando decidín que sí, decidín así, sin decir quero ser poeta, díxeme a mí mesmo, non yo dixe a ninguén, quero ser poeta. E entón, ao meu pai, que xa lle pasaba de vez en cando poemas, pasei o poema que eu pensei que xa, de alguna maneira, te consolidaba. Significaba o arranque para o futuro. E ese poema está moi motivado por a lectura de Mujer con Alcuza. E meu pai, cando leo aquel poema, que era unha elegía a un garaje. Fixadevos que tema tan estúpido. A elegía a un garaje que iban a demoler ali. Daquela vivíamos en Oviedo. máis encima, elegía garaje, 2 jotas, En Ubieu. Vivíamos en Ubieu. E perto de onde vivíamos había un garaxe antigo que iban a tirar. E a mí me deu tristura, que garaxe, non sei que. Escribí un poema, pasei ao meu pai, e dixo o meu pai literalmente: aquí, por fin, se ve ya un poeta. E eso sí que me marcou, eso sí que para mí. Eso como cando o teu pai te dices, estou orgulloso de ti, pues sabes? Sí, claro. Ese paso, claro, cuidado. No. Pero hai outra anécdota moi bonita, que eu nacín o 6 de xullo dun ano de cuyo cifra non quero acordarme, como dixo Cervantes, no, de 1950. Meu pai escribe unha carta a Fermín Bouzabrei na que di, por certo que se escribían en galego, en 1950. Tivemos o fillo que María Luisa estaba esperando, non sei que, non sei quanto. Leva moito as mans á cabeza. E era un bebé, claro. Pero faría así. E dille, con tal de que non salga poeta, todo ben, todo ben. Bueno, sí, porque con un en casa xa chegaba. Xa chegaba. No, unha broma así de tal, sí, entre poetas. E... Pois para bueno, que eres un fillo poeta, ya salió varios. Oye, déxame que lea unos versos de Mujer con Alcuza. Sin pasarme, Sí, doy por sentado que sabes leer, entonces te dixo que fai. Sí, esto é impresionante, ese poema, de verdad.
Creo que hai que valoralo máis. O leí moito nunha época e logo non volvín a coller. A verdad que non me... ¿A dónde va esa mujer arrastrándose por la acera, ahora que ya es casi de noche, con la alcuza en la mano? Acercaos, no nos ve. Yo no sé qué es más gris, si el acero frío de sus ojos, si el gris desvaído de ese chal con el que se envuelve el cuello y la cabeza, o si el paisaje desolado de su alma. Va despacio, arrastrando los pies, desgastando suela, desgastando losa, pero llevada por un terror oscuro, por una voluntad de esquivar algo horrible. Bueno, así. Poema muy loco. Pero va hacia el caos. No. Eso es postmoderno, casi. Sí, o sea, a muller vai caminando e se dirixe ao caos. Como, Está perdida, está extraviada, non sabe onde vai. E esta muller chegou a esa cidade, a un lugar determinado, nun tren. Esta mujer yo la conozco. Ha venido en un tren muy largo. Ha viajado durante muchos días y durante muchas noches. Unas veces nevaba y hacía mucho frío. Otras veces lucía el sol y remejía el viento. Arbustos juveniles, bueno, etc. É un poema expresionista, reiterativo, salmódico, ten un aire de... Damas Alonso é un autor, bueno, este tipo de poesía, de versículo, de verso longo, muy salmódico, claro, muy de inspiración, precisamente nos salmos, Pero ti non seguiches moito esa línea. Sí, pero teño lido cousas túas máis a golpes. A última parte, pero nas partes... Bueno, teño un libro que se chama... hostia, non me acordo como... Tes un libro? Teño un libro. Que son todo alexandrinos e tamén con este toque salmódico. E depois teño bastantes poemas de verso moi longo. Pero sí, deixei. Eso deixei, no, e agora non escribo así. Sí. Porque coa madurez vas buscando a mellor a sinceleza. A mí sempre me gustou moito a poesía de madurez. Alberti, que se así, que é un pouco cansino e tal. Pero a mí Alberti de maior... Neruda de maior, o sea, me parece que sí, é que a poesía que fala da primavera e de tal, a mí me raya enseguida. Home, claro. A típica poesía, digamos, de pubertade de nené. Pero bueno, eu tampouco son moi fan da poesía, para que me entre un poeta. Hai un tipo belga que igual te gusta, porque lees francés. No, ¿no? En directo non. Vale. No, digo porque tes un libro en edición bilingüe, sí, pero francés-galego. Vale, non pensei que leías francés. Que este tipo non está traducido ao galego, desde logo non, e ao castelán dubido. Un tipo belga que se chama William Cliff. Ni idea. Fascinante. O sea, vos digo, eu non son lector de poesía, pero a mí me suben un par de cousas, de detalles da vida deste individuo e me chocou bastante, sobre todo que un flamenco que escribe sempre francés. Que é unha tese que eu tiña medio integrada e co tempo cada vez estou dando forma que cando escribes nunha lingua que non é a túa primeira lingua depuras máis. Quero dicir, eu se escribo en galego escribo para adiante. Se escribo en castelán, obviamente teño un dominio castelán, vou escribir, pero noto que teño que especificar máis, concentrarme máis no que... E este señor era flamenco e escribía en francés, un pouco por ese mesmo... Que a mí, esa sí que é unha teoría que pode soar un pouco absurda para un escritor, pero para min, que non son escritor habitual, sí que noto que cando me poño a escribir algunha cousa me resulta moito máis doado. O sea, me queda máis redondo se escribo en castelán ou en francés ou en inglés que se escribo en galego. Se escribo en galego, logo teño que darlle rediserila varias veces. A mí pasoume algo parecido. Pues William Cliff, si podes, leo, porque é un tipo que te poesía e de repente al final te suelta un pa que te deixa como, o sea... ¿Sabes? Notas que todo o que estabas lendo de repente se pecha como un círculo máxico. É fascinante este tipo. A mí pasoume algo parecido ao que acabas de describir. Eu empecé escribindo en castelán e en un momento dado, por unha serie de factores, razóns e tal, paseime ao galego, como se diría entón. Cambiaste de taceira. Cambiei de beira a rúa. E entón, foi moi interesante o proceso de investigación. Eu tiña que aprender. Entón, puseme a ler moita poesía galega, claro, pero sobre todo a manexar moito diccionario e a pulir máis o poema, porque a lingua non era a miña primeira lingua. E foi un experimento, en certa medida, no que me sentía moito máis gratificado xa que escribindo en castelán, que xa me empezaba a aburrir, diríamos. Pero bueno, aí hubo outros factores. El placer de lo prohibido tamén. No estaba nada prohibido. Bueno, estaba prohibido públicamente, pero a sociedade literaria
dominante, diríamos, en Galicia era a Sociedade Literaria galega. En lingua galega, non? É dicir que, sí, pero era un pouco, prohibido... Era un poquito underground. Underground? No, que va. Estamos falando de 1980 e algo. Vale, pensei que falabas de antes. Eu non nací, non sei como eso. Entonces non eres tan maior. Non son tan maior como pensas. A mí me estás votando 95, 97. Non te estou votando. Ti estás aquí porque e eres benvido, non te estou votando. Igual te voto, se te pos pesado, igual te voto. Votar con V, votar con P. Vota por min. O disco. O disco. Que aí coincidimos bastante tamén. Os amigos que estaba en Vilaboa contelles como iba a ser o proceso, e díxenlles que teña que levar un libro, Hijos de la Ira, non tiña ni puta idea que... Pero cando dixen que levaba Veña máis 5, como eso, Carroza, Veña máis 5, Xosé Afonso. A mí me parece un puntal da cultura portuguesa. Porque hai unha certa coincidencia entre estos dos señores. Dime conta despois de escolleros. Damas Alonso e Xosé Afonso, fíxate que rima. Bueno, tontería. Pero logo tamén hai outra conexión, que é a conexión biográfica. Ao final resulta que tamén lle gustan os calemburs. Pero non acabo de decirlo. Joder. Aí sí que pareces maior. No, teño un sexto así como vehemente. Bueno, o caso é que xa me perdín, carallo. Eu coñecín a Xosé Afonso e merquei este disco nunha época moi próxima, na que coñecín a Damas Alonso e comprei a Damas Alonso personalmente non o coñecín nunca. Pero, por certo, paréntese, hai un personaxe maravilloso da historia da cultura galega que se chama Gamallo Fierros, que era un erudito. Ti sabes, Víctor, que era Gamallo Fierros? Sí. Un erudito especialista en no século XIX, sabe, el romantismo, sabía un montón de cosas. E estando en Madrid, como era amigo do meu pai díxome, vai no visitar, coñecer, quedei impresionado. Bueno, e despois dunha tertulia así, na súa casa longa, díxome, teño que marchar, porque quedei con Damas para tomar o chocolate. O sea, Gamallo Fierros e Damas Alonso, un día a semana, se xuntaban ás 7 da tarde a tomar un chocolate, manda carallo. Bueno, volvamos a volver a esto. Coñecín. Se queres falar de chocolate, eu me apunto porque para min é unha das... Para min hai dúas delicias no mundo absolutas, que son o chocolate e o xeado. A min gusta... Combinadas ou separadas, non? A min gusta o chocolate en pastilla, o chocolate, pero non o chocolate de taza. Eso non me gusta nada. Porque está mal feito. Seguramente. O chocolate de taza ben feito é un auténtico escándalo. Aquí que hai a tradición de facer o chocolate quente para os nenos. Mira, e de xeados, cal é o que prefires? Eu pistacho, cheesecake, se está ben feito. Cheesecake, que é iso? E tarta de queixo. Cheesecake. Claro. No, pero a ver, idiomas. Me gusta o de cheesecake porque me soa a cheesecake. Vale. Entonces, sabes, cando te fumas un peto un xeado te entra que aquilo é unha maravilla. Entonces, o meu xeado preferido de limón. E agora descubrí o de mandarina. O de tanxerina está moi bueno. Mandarina, tanxerina é correcto. A mí me gusta moito tanxerina. Non creo que sea o mesmo a tanxerina que a mandarina. No? Creo que son dos frutos distintos, creo. Eu lles pido de tanxerina e como me ven, xa non sei, sabes, me poñen cara rara. Pois sí, o sea, pasa que eu non podo tomar xeados porque teño moito azúcar e son diabético. Diabético 2. 2, cuidado, non é mesmo que un. E quixen facer un curso para diabético 1 e non me admitiron. Entón me tuve que conformar con diabético 2. Pois leva como podas. Pero hai xeados sin azúcar. E o que pasa é que é unha mierda. Pero outro día descubrí en Capri, un xeado de limón. Fuches a Italia, sí? Sí, que está perto da Alameda de Vigo, Italia. Colles aí o la península italiana. Colles o Vitrasa no comezo da Alameda e ao final chegas a Capri. Bueno, pois ali pedí un xeado de limón e sabía prácticamente igual que o xeado de limón con azúcar. Digo xo para cando seas diabético, xa que te gusta... E eu te digo onde podes tomar un chocolate en Vigo bastante decente. O que os explicaba que aquí sempre se fixo chocolate para os nenos, entonces era moi azucarado e con moito leite e moi espeso, para poñer o churro que quedara de pé e tal. É un pastiche, pero non é chocolate, realmente. Pero un chocolate quente, ben feito, incluso en auga, se controlas ben o proceso, podes facer en auga, e con chocolate puro, e iso é, o sea, un cuarto de hora despois de tomarlo, de repente te ven un eco ese sabor. O sea, é maravilloso, maravilloso. Non sei se terín
porque para aficionarse a algo así necesitas bastantes anos. Si me dá tempo. Que me estás dicindo, que teño tantos? No, eu falo de min. Pensei que te estabas poñendo faltón. No. Contanos de Xosé. Mira, bueno, pues Xosé Afonso, a mellor non o sabes, seguro que sabes, porque tú de música sabes un huevo. Xosé Afonso era máis coñecido en Galicia que en Portugal, no comezo da súa carreira, porque viña bastante a Galicia, nos tempos así da agitación política, anos 68 e tal, e eu escoitei a Xosé Afonso en directo, creo que no 68, no 69, por aí, en Santiago. E bueno, nada, que me pareceu impresionante, e en este disco hai cancións del fundamentais. Trátaselo. Trátaselo. Non o coñecí. Houve un homenaxe a Xosé Afonso cando xa estaba enfermo, en Castelos. Non te acordas, ti? Non naceras ou eras preadolescente, non sei. Que ano sería eso? Cando morreu Xosé Afonso, non sei. 80 e pouco. Ti sabes, Víctor. 80? Morreu no 85. A homenaxe. Ti tamén participaches. Participaches, sí. Morreu 82, 81. Non, estaba vivo. Estaba vivo? Cando a homenaxe estaba vivo. Estaba moi grave. Foi impresionante aquela homenaxe. Non era por beliscarte o pezón, era porque tes unha barba moi impositiva. Bueno, pues aquí está. Río Largo de Profundis, era un redondo vocábulo, Nefertiti non tiña papeiras, etc. Bueno, cancións básicas, clásicas del. E tú sabes aquelo de... Por falar de anécdotas. Saben aquel que diu... No, que horror. Aquelo de a garrafa vacía de Manuel María. Sabedes por que foi o da garrafa vacía de Manuel María? Pois que mal canto. A garrafa vacía de Manuel María, de Manuel María. Non te coñeces? No. Bueno. Pois o caso é que Xosé Afonso estaba en casa de Manuel María. E Manuel María quiso ofrecerlle, despois de beber e de comer e cear, pois un licor. E entonces foi buscar unha garrafa e estaba baleira. E entonces empezou a coña da garrafa vacía. E non sei se aí mesmo Xosé Afonso empezou a cantar esa canción, pero ven de aí, desa anécdota. Miña nai tiña unha expresión para iso, que decía, para quen nada quere teño moito na casa. Bueno. A garrafa vacía. O agro galego é maravilloso. Bueno, estaban falando de chocolate, xa falamos deste disco. Sí. Xosé Afonso. Sí. Xa me aburrín de ti, xa. Non sei, xa agotamos todo. A ver, é que... Xa agotamos todos os temas. Non, pero tamén quero aclarar que non é por ser ofensivo, é que realmente é cercanía. O sea, me gusta chinchar a xente que teño cerca e perto. Eu coido que tivemos unha visión túa un pouco distinta, non? Sí. ¿No? Como te sentes agora que espido? No, me sinto moi ben. A mí non me costa ningún traballo, ni... Que conste que dixo que... Tampouco conté intimidades. Que aceptou e dixo que sí, sin saber en que consistía o Full Monty. Sí, non tiña ni idea. É certo, sí. Idea. Pero dixeches que sí, sin saber se te teñas que despelotar ou non. Bueno, porque confiaba en ti. Mira, había que verlo tamén... Pero como se che ocorre? Desde o público, que tal estuvo esta conversa? Realmente simpática. Bueno, simpática creo que sí, non? No, simpático ti, a conversa igual menos. Bueno, a conversa, falamos un pouco de todo. O que ti propiciaches, o sea, o que ti incitaches. Bueno, no, ti tamén fuches moi pola a túa bola, Ahora podíamos falar unha hora máis de como foi a conversa. Pois igual sí. Bueno, unha hora, non levamos unha hora, Non? Non, son e 20, empezamos a menos 20. Son 40 minutos. Unha unidade didáctica, digamos. Eu creo que xa estás farto de mí, seguro. No, que va, joder, ¿no? Que va. Algo que queiras saber? De ti? Bueno, eu teño visto exposicións túas que me gustaron moito. Unha por Alcabre, en un local aí en Alcabre. En la Caja. Unha nave industrial, ¿no? Sí, detrás da casa de Víctor Vaqueiro. Sí, pero esa expo foi monumental, eran 100 pezas. Sí. Sobre madeira. E ahora que fas? A ver, a que te dedicas últimamente? Ahora me dedico a Río Lagares. Solo, non pintas? Desde que empezamos aquí coa obra, ni fago... A que dedicas tu tempo libre? Non teño tempo libre. Non tes tempo libre? No. Mira, non estou facendo nin música, nin plástica, absolutamente nada. Isto me come... O sea, aquí non é só que teño que estar cada día 9, 10, 11 horas cara ao público e atendendo a xente que entra, sino que teño que preparar todo o que entra. Teño que... Bueno, Xavier se ocupa bastante tamén de todo parte, digamos, papeleos, documentos, non sei que.
teño que rastrear pedidos para ter discos específicos que a mellor non hai de toda Europa, solo hai, non o hai, aí digo, vou a ver se en República Checa este fabricante que coñezo, non sei que, fixo algunha copia. Todo eso é traballo. Entón, pechamos 2 días a semana, que é domingo e luns, o domingo sempre quedamos con Neto, co cal o lunes estou máis canso aínda do que estaba o propio domingo, e o lunes con facer un par de cousas e ir a tomar un chocolate quente. Tes un neto? Sí. Como? Explícame. Porque non tedes fillos. Non, pero temos un neto. Non sei como. Pois como se teñen os fillos cando non podes para ir adoptando? Pois os netos igual, só que neste caso... un neto e como... No, pero neste como caso... consigues darlle categoría de neto? Foi moi curioso... Vas ao sitio de adopción, vas á fábrica de adopción... No, foi ao revés. Póñame un neto. Foi ao revés, foi ao revés. Nos adoptaron a nós como a vos. Ah, sí? Hostia. Sí. Es curioso eso. O meu sobrinho, que, bueno, sempre estuvo moi pegado a nós desde pequeno. De feito, curioso porque é Vázquez, igual que Xavier, e porque naceu cando facía 10, 11 meses que nos coñecíamos. Entón, bueno, sempre estive moi pegado a nós. Eu tampouco lle din así, o sea, quero decir, eu tiña 20 anos, era un neno, meu sobrinho, jijiji, jaja, jojojo, sin máis. Logo, co tempo, ele me descubriu que todo ese jijiji, jojojo, para él fora moi importante. Que algo que eu non sabía, lembraba onde estivéramos, que fixéramos, onde fóramos. Viña incluso a nosa casa a Bruselas, o sea, un neno que estaba moi pegado a nos. E cando tivo un fillo, me dixo, mira... Vale. O sea, é fillo do teu sobrinho? Sí, e é meu neto. Os seus pais se sentaron diante miña e me dixeron, mira, tens que ser o seu avó. Digo, son o seu tío avó, xa vale, non? Non. Tens que ser o... Queremos que ti sesas o seu avó, porque... Sí, pero... Vamos a ver. Porque son esas figuras que queremos que teña como referencia. Sodes con quen queremos que xogue, sodes con quen... Sodes os seus avós. Pero é fundamental babarse. Ti babaches, porque os netos... Babome cada día. Ademais, mira, lembro, o teño grabado aquí, Tería 3 meses, o sea, era un bebé, o sea, non se enteraba de nada. Se quedou dormido nunha mesa, estábamos nun restaurante e tal. Estaba na trona que pôs un bebé, eu estaba sentado enfrente. E cando despertou, abriu así os ollos, miroume e sonreiu. E ese día... E chámate a vó? Sí. Chámate a vó. Eu son a vó C, a vó Xavier. Bueno, está ben. Tens máis rollo con Xavier que comigo. Xo Alfonso, que fala do avó cavernoso. O avó cavernoso. Eu son un avó fedorento. Cando está cabreado comigo me dice, ti és o avó máis fedorento do mundo. Porque eu non lle deixo, sabes, eu son bastante, ainda que son un pouco tal, pero son bastante, con Xavier Fello que entón que Xavier é o avó máis, como dixo? Xavier, o avó máis cariñoso do mundo. O máis? Cariñoso do mundo. Claro, e ti fedorento. No colexo un día lle dixeron, a ver, a que se dedican os teus avós? Porque lle preguntaban a todos os nenos a que se dedican os seus avós. E eu chega e dice, pois meus avós son artistas. E dice, pero artistas en que? Pois o avó Xavier é biólogo e escribe, e o avó C é artista. Non se pode dicir nada máis. Mira, C, de onde procede? C, pois ven de que a min, comigo cometeron a grande barbaridade de poñerme o nome de meu pai. Como é? Ceferino? Non, peor aínda. Non, en todo caso, para min sempre foi o nome de meu pai, nunca foi o meu. Nunca o sentí, o sea, cando alguén di ese nome, eu penso que meu pai está por algún sitio. Entón, cando empecé a facer fotografía e collage, eu asinaba como C. Tomé. Cabeselle, Tomé. Pero Cabeselle había un fotógrafo moi famoso en Vigo, que era Cabeselle. Entón, eu, para non estar explicando todo o día que non era pariente de Cabeselle e que non estaba utilizando influencias que non tiña, entón poña C. Cabeselle e que yo quedou C. Tomé, de C. Tomé, C. Tomé. Pero seguimos sin saber como se chamaba o pai. Meu pai se chamaba Adolfo. E de C? C? Por qué? E eu son C por C. Tomé, de Cabeselle. Por apelido. Claro, Cabeselle Tomé. Non lle gustaba o nome Adolfo. Non que non me guste, que non é o meu nome, é o de meu pai. O teu pai. Como lle puñeron o mesmo. Claro, entón eu son C.
Puxeronlle Adolfo, ao rapaz. Claro, Feo, eles vale. puxeronlle un nome a unha persoa que creían que iba a ser. Eu non son esa persoa. Tú non eres Eu Adolfo. son unha persoa que eu me fun construindo día a día. Entendido. Pois eu non, eu son algo torpe, para algunas cousas son torpe. A mellor por eso escribo poesía. Claro. A poesía non parece un arte de torpes, eh? No, pero torpeza para outras cousas, home. Non somos... En este libro que vos recomendo de esto nuevo elogio del imbécil, di que as persoas inteligentes temos unha parte de estúpidos, todos. O que pasa que a veces nos costa traballo localizar. Cando dixeches, dixen como nós, e te puxeches feito unha hidra. Porque basicamente somos inteligentes, pero temos unha parte de estúpidos. Pasa que hai que localizarla. Non será ao revés, que somos basicamente estúpidos e cando en vez temos unha... Eu non. Si queres, vaya, pero eu non. No. Mira, e tampouco, antes preguntoume, o sea, non sabe que edad teño. Sí, de 75. Ah, mira, entonces... Dixeches que ti mesmo dixeches aí que naciches no 50. Ah, claro. A ver, outra cousa non, pero sumar... Que me costa traballo pensar que eu, se lle digo a alguén que nací no 50, dai deduces anos. Outra cousa non, pero sumar sei. No, parte un ano do lado de las contas. Eu non. Sí, moi fácil. Ademais non pensarás que te invito aquí para que veñas a falar conmigo e logo non escoitar o que dis. No, eu escoitei unha cosa que escoito, outra cosa que te entenda. Pero basicamente entendí, sí. Basicamente entendí o que querías decir. Pero é como, pues mira, as persoas trans, non entendes? O sea, ti non esa persona que teus pais pensaban que ibas a ser ou que consideraban que tal. Ti eres esa persona que ti vas construindo cada día, a todos os niveles. O sea, pode ser a nivel xénero ou a nivel simplemente, a ver, número. Meus pais o último que sabían que podían Porque imaginar. agora está o tema do xénero, que queres ser home muller, non que... E se queres ser varios? Problema de número, non? Eu quero ser 3. Tomar por culo. É que o binarismo sigue sendo... Digo que son 3. Que me... Carallo, bueno, cuidado que me meto un tema jodido de carallo. No, pero é que en realidade iso parte do binarismo, de branco ou negro, home ou muller. É que non creo que ninguén sexa 100% nada. O sea, cada persoa é si mesma. Sí, señor. Eu sempre pensei que o Coas binarismo... túas circunstancias e coas túas... O binarismo, a mí parece horrible, que todo tiña que ser... Ou eres de Pepsi ou eres de Coca-Cola, ou eres de Celta ou de Depor. Hai un tema que me gusta me dá gana cando me... A mí me encanta ese tema, me pregunto No, pero o poño como Sandía ou exemplo. melón? Me gusta moito preguntar isto. Sandía ou melón? Praia ou montaña? Coca-Cola ou Pepsi-Cola? Por diante ou por detrás? Eso non o pregunto. Anda, seguro que nunca preguntaches eso. A mí, si una persona me dice que... Pero a resposta pode ser Yo pregunto, sandía ou melón? Gambas, Me gambas. di, melón, rompo relación con eso. O sea, estás en contra da piña na pizza. Sandía, melón, nada. E a piña na pizza te parece unha aberración. Horroroso. Non o soporto. Non lle gusta o chocolate, non? No, pero me gusta Que fixemos en non ter eso que decías ti de... de comer. No, de ter tido, como dixes antes, que nunca tivéramos un encontro ou non sei que. Encontro fatal. Fatal, pois nunca te... No. Igual fixemos ben. Ah, Sí, porque vamos, ir a cear co este home ten que ser un horror, se non podo comer pizza con piña e logo Por favor, hombre. e logo Todo tomar lo un contrario. chocolate. Como de todo. Y si no quiero quedar mal y me ponen pizza con piña, pues tomareina, joder. Tes algún problema con quedar mal? No. Sí, no me gusta quedar mal. Sempre se pode apartar a pizza ou apartar a piña. También. No, a piña deixa o seu sabor na pizza, Joder. Claramente. Sí? Claramente. No, a mí doce nunca me... O sea, a pizza sabe a piña. Ainda que lle quites a piña, sabe a piña. Claro. Bueno, pois... Digo, 2 en un ano, non? 2 en un ano, se non temos así as circunstancias, no. Ahora son eu que molesta coa... Porque ahora sí que levamos casi una hora, creo que xa... No, e porque xa te temos moi visto. Claro, joder. No, a ver, é que este formato de en vídeo o facemos para vos, para catro, realmente, porque temos outros formatos no YouTube que son de un cuarto de hora e tal, máis dinámicos, e a xente aí sí que engancha, pero estos normalmente van como moi... Se o faz máis longo é máis difícil. Saca unha hora sae realmente. Sí, É xente que sabe que te vai estar escoitando chorrear pola boca durante unha hora. Entón, é un público moi concreto, moi reducido, pero nós nunca non facemos as cousas por cantidad, sino porque as disfrutamos. O sea, é como... Pois igual que temos discos de conga senegalesa, o sea, non van a entrar todos os días xente preguntando se temos discos de conga senegalesa. Ai, que raro. No. Pues a verdad que a mí la conga senegalesa é lo que máis me gusta. Conga senegalesa. Digo, eso como te puedo decir, sabes? máis, O sea, balalaicas rusas e Intenté cosas. aprender a bailar conga senegalesa.
Fui a Senegal solo para aprender a bailar a conga. Sí. Algún día te conto. É difícil, Estamos vendo a xente a escoitar vinilos, sí. Non sei, eu trouxe este vinilo que tenía en casa. Bueno, en primeiro lugar, eu quixen buscar un vinilo meu, e a colección que temos ali eran todos vinilos de Bea, non sei que pasou cos meus. E só me encontrei con este meu. No, xa non me importa, son cosas do... Eu que sei, los vendería. Igual se foi apropiando deles. Pero E ahora son delas. non escoito vinilos. Porque teño o que se chamaba daquela, vos acordades, tocadiscos. Bueno, un aparello do Paleolítico, de cando éramos intelixentes, bueno. Pero eu escoito no ordenador, e además con cascos. Bueno, hasta aquí... Non sei como escoitades vos, que é unha pregunta interesante. Como escoitades vos a música? Me parece máis interesante que recomendar tomar pizza con... Home, hai a guerra dos formatos, que todo o mundo é integrista. Non, porque el vinilo me choro, todo tal, e digo, cada circunstancia ten sus cousas. Eu cando saio a pasear pola noite, porque a veces fago esas cousas, saio a caminar, me poño os auriculares e saio a camiñar. Porque non hai xente, porque se está moi ben, e porque va fresquito e tal. Obviamente non me levo un tocadiscos cos auriculares e vou poñendo discos de vinilo pola rúa. Me teño unhas cancións no teléfono e vou escoitando os vinilos? Os MP3. Se ando pola casa ou pola tenda facendo cousas e tal, non sei que, poño un CD que me acompaña e estou facendo cousas. Ahora, se me sento a tomar un tecito ou a ler un rato e tal, me poño o meu disco de vinilo e estou na miña casa, porque no momento que pos o disco de vinilo estás na túa casa. Ainda que estés rodeado de caixas de mudanza, como vivo eu, que vivo como un ocupa, na mesma propia casa, ainda que estés no caos máis absoluto, no momento que pos un disco estás na túa casa. Ese espacio é o teu, estás ti e as túas circunstancias. Nos chamábamoslle discos. Non le chamábamos vinilos, pero porque eran os únicos que existían. É o único que había. E aos grandes chamábamos LPs. E aos pequeños sencillos. No, sigues. Que anglófilos. Teñen un buraco moi grande. Eran pequenos cun buraco moi grande. Sí, coñezo algúns. E os grandes teñen un buraco pequeno, é curioso. E despois... 33 ou 70 ou 45? No, había 75 tamén, Había 75. Ten en conta que é maior que nos. Son maiores, sí. E había discos de pizarra. E agora parece ser que os vinilos ti podes collelos, lavalos con agua e xabón e colgalos no tendedeiro para que... Bueno, toda a porquería. Non sabías eso? Hai xente que... A ver, sempre hai xente que faga cousas, Bueno, non. Pero que non fixen nunca, pero creo que... Contáronche, non? Funciona, sí. A mí tamén me contaron cousas, pero non fixen moito caso. Bueno, creo que empezamos a decir tonterías, Sí, pero a veces é máis divertido, cando empezas a divagar e é como, perdona, chegaron a este punto. Divagar en familia, divagar coa pandilla, cos amigos, a cosa que gravar, o sea, facer un podcast coa tontería, non. Pepe, aquí donde me ves cero pudor. Bueno, tamén, pero... Eso sí, dos demais non casco esto, pero esto todo mundo dice, pero por que non me cuentas con... Ni esto, ahora de min. Logo sales en televisión, te revisan o móvil... Outra vez, en televisión xa salimos abondo en televisión, agora xa non interesamos, Non. O sea, eu xa estou maior para interesar a ninguén na televisión e ti, a mellor un pouco menos aínda. Entonces, un pouco menos maior, claro. Un pouco... Me entendeches, xa? Sí, entendí. Bueno... Foi un placer para min, coido que para Pepe estuvo a gusto. Enorme placer. Vos tamén, porque ainda que as vosas sillas non estén mulliditas como as nosas, se vos ve cómodos. Agradecemos que viñerades e que saibades que este espacio está para nós, para vos, para Vox, non. Para Nox. Entendí Vox. Para Nox. Quero dicir, un espacio feito para que o disfrutemos todos, quero dicir. El se paraba ao mellor en idiotas e non idiotas. Eu diría que, bueno, somos xente con unhas peculiaridades e con uns intereses peculiares ou diferentes da maioría. E tamén temos dereito a ter espacios onde poder disfrutar dos nosos intereses. Quero dicir, temos dereito a ir a un sitio onde haxa libros e non estén los pilares de la tierra en cada estantería. Sí. Entonces, pues nós o que intentamos generar é un espacio onde todos estemos cómodos e que el resto, pues mira, que sigan facendo o que queiran. E nos seguiremos aquí mientras podamos. Moitas grazas. E te misa isto.